cuaderniños dos cuaderniños de acordeón, se vos lembrades, vou coller por aquí que teño papel. Se vos lembrades, fixemos un plegado. Vou ir cortando papel simplemente, vale? Mentras non vos preocupedes. Se lembrades, fixemos un plegado de algunhas das follas. Podíanse facer follas soltas, podían ir algunhas plegadas en acordeón, e houve algúns casos de xente que fixo únicamente o acordeón, vale? Que non chegou a facer a parte cosida. Entón, bueno, pois vou dar como unha opción moi sinxeliña tamén, que sería nesa liña. Neste caso, non teño as tapas duras que eu vos levei, non. Simplemente vou empregar papel. Este é un A3, pero pode ser calquera tipo de papel, máis se tedes papeles de distintos tipos, sería moi interesante, vale? Entón, bueno, para facer o exemplo nos sirve. Temos 2 trozos, vale? E agora vou cortar unhas tapas. Neste caso, xa digo, vamos a empregar esta carpeta de arquivo, vale? Non teño máis, é unha carpeta de reciclaxe, entón, que, bueno, faltalle un anaco e máis estropeouse, entón, mira, pois temos, xa digo, tipos de papel, telas con que podamos forrar, e incluso cartón de galletas. Se tomas galletas María, as caixas de galletas María é o mellor cartón do mundo, porque é moi prensado, moi rígido, e logo podese forrar sin problema, vale? Entón, bueno, simplemente que precisamos, pois que as tapas teñan o tamaño das follas. Eu estou cortando e marcamos que teñan o mesmo tamaño, vale? O mesmo ancho, simplemente. Isto propiadamente facémolo cunha regla, estas cousiñas, vale? Pero eu xa digo que, por desgracia, hoxe non o podo facer como correspondería. Mais ideal cortar con cúter, vale? Eu vou cortar con tixeira, porque é o que teño a man. Vedes que non estou nas recortando, porque agora vou vos dar 2 opcións. Primeiro vou cortar esta parte do cartón, que é o ancho que precisamos. O ideal sería que fose un pelín máis grande que o papel, vale? Para que cubra de todo. Se os fixades, cando facemos unhas tapas realmente, cando cadernamos realmente, intentamos que sexa un pelín máis grande que o papel, para que o papel estea protegido. Neste caso non é necesario, pero bueno, tamén sería estupendo. Vale. Temos entón este anaco de cartón que, se vedes, ten o mesmo formato, vale? Que ten o papel. Vale, primeira cousa que temos que decidir é canto vai ser o ancho das nosas follas, o largo en galego. Temos unha distancia e precisamos da outra. Vale. Como en este caso estamos facendo de cero, que non estamos partindo das tapas que nos tiñamos, vale? Que o primeiro que imos facer? Unir un papel co outro. Vale. Simplemente. Solapa o ideal. Hai uns pegamentos que teñen parecido aos Tipex, que xa deixan unha laminiña de pegamento recta. Eso sería o ideal e maravilloso, vale? Se non podemos empregar cinta de doble cara, que tamén funciona moi ben, pegamento de barra. Eu, neste caso, tristemente, o pegamento que teño vale, é demasiado húmido, co cual, bueno, vou utilizar cinta de carrocero. Idesme perdonar, xa digo. Imos adherila, como estou empregando a cinta así directamente, que pasa, esta cinta vaise ver, vale? Esta cinta non vai quedar ben, por iso vos digo que é mellor facer unha unión que non sexa visible. Entón, bueno, estou pegando por un lado, que como vendes, teríamos que pegarlo polos dous. Por eso mismo, repito, se tendes cinta de doble cara, se tendes pegamento de barra, se tendes dese adhesivo maravilloso que vos comento, que non sei que non metem, xa maravilloso, estupendo. Pero bueno, para facernos a idea nos sirve, vale? Temos agora unha folla super longa. Vale, se queredes que sexa cuadrado, pois medimos. Pero bueno, en este caso a mí non me interesa en exceso. Entón, o que vou facer
é simplemente empezar a plegar e logo cortarei, de acordo? Entón, bueno, comezo coa primeira. A primeira así, porque esta vai quedar suxeito contra as tapas, vale? Nun dos casos, noutro non, pero bueno, agora vos explico. E seguimos plegando, espero estar en cámara, sí. Seguimos plegando de forma que nos cuadren as follas. Xa digo, estou non facendo rápido, estou non facendo... Isto podelo facer se tendes o mismo unha regla e aproveitando. Bueno, mira, neste caso esta nos dá, non nos dá exactamente, pero casi nos dá, vale. Vale, agora aquí temos dúas opcións. Vendes que temos, estou non facendo, creo que ides ver o vídeo en este sentido, estou intentando facelo así. Vedes que temos, agora vería que facer as tapas. Vale, para as tapas temos dúas opcións. Unha opción é que a tapa mida o mismo, e outra opción é que mida o doble. O ideal, por favor, é empregade unha regla, pero bueno, eu vou partir, xa digo, desta forma así de facer. Vale, se vedes, eu estou agora marcando doble, porque este papel ocupa pouco. Se tiveredes un papel que ocupara moito ou fora moi longa, vería que deixarlle un marxe, vale, para facer o que sería o lomo. Vale. Primeiro vou facerlle tapa doble, logo facemos tapa simple. Bien, en este caso, que doblamos así pola mitad, repito, estou non facendo dunha forma moi rápida, pero bueno, que doblamos así pola mitad, nos permitiría simplemente adherir un dos lados, vale? Ben podería ser a primeira folla, ben podería ser a última. Entón, isto nos permitiría ter así ou querer estender as páxinas, vale? E que as tapas, que casi fan de tapas e guardas neste caso, fora unha sola. Podería, repito, depender da primeira ou depender da última. Que teríamos que facer? Pegar unha das caras aquí, vale? Pegamento spray, pegamento de barra, cinta doble cara, etc. Agora, que pasa se temos dúas tapas distintas? Casi o funcionamento é prácticamente igual. Se a folla que tendes aquí non chega hasta o final, ves como fai a miña, non pasa nada, tamén a poderíamos forrar se quixerades con outro papel diferente, etc. Aquí sí que vou empregar este pegamento, xa digo, non é nin de broma a mellor opción. Vemos que queda unha pegada e agora iríamos pola outra. E así teríamos un cuaderniño, tapas soltas, que permite este, cando outro podes despegar ti simplemente, incluso poderíamos pegar as dúas e que servira como un cuaderno de follas normales, vale? Pero bueno, este o que se permite